O primeiro que habría que facer sería coller un switch. Este switch serve para que, dependendo de se tocamos un botón ou non, o robot faga unha acción ou outra. O switch pode ser tanto de sonido, como de tocar, como de luz, pode ser de moitísimas cousas, pero neste caso o que precisamos é de tocar. Na parte superior deste switch o que colocaríamos sería unha peza. Esta peza sería de movimento, pero o que faría sería que se tocamos un botón, o robot se quedaría parado. Mentres tanto, na parte inferior deste switch o que colocaríamos sería un loop. Este loop serve para que faga a acción que leva dentro continuamente, dependendo de si ti o queres por para sempre, para unhas veces nada máis, dependendo de o que ti prefiras. Dentro deste loop o que colocaríamos sería un sensor de sonido, pero con función lógica. O toparíamos nesta parte de aquí, e esta función lógica serviría para que máis tarde colocaríamos unha peza de movimento que iría unida tamén por unha función lógica que está aquí, e uniríamos a do sensor de sonido de o nivel de sonido que habría no ambiente ca velocidade da peza seguinte. Isto que faría sería que, dependendo do sonido que habría na sala, o robot andaría máis rápido ou menos rápido. O resultado de todo isto sería que, dependendo e se tocamos un botón ou non, faría unha acción ou outra. Se tocamos un botón, o robot quedaría separado, mentres que se non tocamos o botón, o robot andaría a unha velocidade dependendo do sonido que habería na habitación a que se atope. Me pasa los puta.